Nos estamos explicando en actos como este e nos centros de traballo o que é a reforma laboral. Porque esta reforma laboral, comparativamente, porque ten habido varias reformas laborais, no 84, no 94, no 2010 a Zapatero, é enormemente dura. Nos a calificamos como golpe de Estado. E alguén pode dicir, bueno, como calificades unha cuestión tan dura? Bueno, porque todas as cuestións laborales que tiñamos hasta agora, que estaban mentalizados, o que é un convenio colectivo, o que é un contrato de traballo, como un traballador, bueno, pois presta o seu traballo a cambio dun salario, ten uns dereitos, ten seguridade social, ten dereito a unhas baixas, a unha pensión, etc. Eso, con esta reforma, este mundo cambia totalmente. E máis, nós pensamos que moita xente nin a coñece. Entonces, incide basicamente en 4 aspectos importantes, como é despido máis barato, a 20 días por ano, logo explicaremos así con máis detalle, na flexibilidade total, na negociación do convenio, do que son os convenios colectivos, como estaban antes, como están agora, como quedan agora, e na contratación. E entón, vamos a ir. Hasta agora, un traballador do despido sempre foi, algunha xente nos pregunta, bueno, pero o despido libre, agás os delegados ou os membros do comité de empresa que teñen garantías hasta agora nos estatutos dos traballadores, que conforme, menos que fagan unha barra basada, non poden ser despedidos por exercer o seu dereito ni por represión sindical, todos os demais traballadores con 45 días por ano e hasta o tope de 42 mensualidades, o que se denominaba despido improcedente, hasta agora estaba. Xa con Zapatero meteu unha reforma, abriu a porta aos despidos obxectivos por causas económicas, organizativas e productivas, sin concretar nin en período o ano que ven, se prevén perdas, pois evidentemente podía despedir. De feito, hubo varios despidos obxectivos dentro da reforma, por recordo, a última, porque xa falar do 84 ou falar do 94, bueno, se queda longe, non? Pero a última de Zapatero abría a porta a estes despidos obxectivos e hubo varios. Sin embargo, moitos dos traballadores e traballadoras reclamaron e foron declarados nun 80% improcedentes. É dicir, que eses despidos, en principio a carta iba con 20 días, ao final se transformaron en 45 días. Aquí temos a algunos traballadores de Galicia que indudablemente foron despedidos por despidos obxectivos e as sentencias salieron como improcedentes con 45 días por ano, agás algúns que en alguna modalidade de contrato sí que se permitía o fin de 3 días por ano, pero se non era así, non foron declarados improcedentes. Entón, onde está agora? Agora sí que se concreta moito máis estes despidos por 20 días co tope de 12 mensualidades. É dicir, que un traballador que hasta agora nas reformas anteriores os traballadores que viñan de atrás con antigüedades e xa eran veteranos, para chamar de alguma maneira, eses traballadores non, se eran despedidos, tiñan que ir 45 días e estas reformas non lle afectaban. A de agora sí que lle afecta a todos os traballadores. Como, moi ben, se unha empresa aduce baixada de ventas, menos facturación, ou aduce perdas económicas nun período de 9 meses, 3 trimestres, 9 meses, automáticamente é motivo de despido obxectivo. Coa crisis que hai e coa evolución da economía é moi fácil demostrar que se baixaron as ventas na facturación, é dicir, que se antes vendíamos máis, xa non fai falta que haya perdas nos ingresos e nos gastos, sino simplemente con baixar a facturación. É dicir, se eu vendo menos o ano pasado ou a que hai 2 anos, é dicir, no período de 9 meses do feito causante é motivo de despido. Pero hai outro motivo máis, que é o asentismo laboral, persigue o asentismo laboral. Iso significa que aquelas persoas que estén por incapacidade temporal, a xente normalmente conoce popularmente como as baixas por enfermedade, recibe un nombre técnico de incapacidade temporal, pero son baixas. Bueno, si ti tes o 20% no período de 2 meses ou 25% nun período de 4 meses, 8 días en período de 2 meses por enfermedade, as famosas baixas das gripes que se dan nos invernos, é motivo de despido positivo por 20 días. É motivo.
É dicir, non é algo que inventa a CIGA, está publicado no BOE, creo que no sábado, non sei se é o 17 ou 18 de febreiro. Lédelo e está. Entón, o despido xa non é si logo reclama o traballador e evidentemente o magistrado se lle dá ou non. Non, é que agora concretiza no período de 9 meses, volvo a repetir, baixada de ventas, declaración de perdas ou neses 2 meses, se estuveche máis de 8 días de baixa, incluso con o tempo, é motivo de despido objetivo de 20 días. Incide tamén, e isto ven a outra cuestión, nos expedientes de regulación de empleo. Cando os despidos non son individuales, porque agora estamos falando da causalidade, das causas individuales. Ahora vayamos ás colectivas. Hasta agora, nun expediente de regulación de emprego, que ocorría? A empresa presentaba a documentación, normalmente económica dos 3 últimos anos, a memoria explicativa por que presentaba o ERE, a relación dos traballadores, homes e mulleres afectados, fora temporal, fora extintivo, etc. A partir de agora, o empresario non necesita presentar esa solicitud no Consellería de Traballo. A Consellería de Traballo, o que facía hasta agora era, como era preceptivo, chegaba a documentación, vía se estaba completa e lle pasaba o expediente á Inspección de Traballo e iniciábase o período de consultas. 15 días para as empresas de menos de 50 traballadores, 30 días para as empresas de máis de 50 traballadores. A partir de agora, hai un período de consultas, se non hai acordo, non hai que presentar nada, ninguna solicitud á Consellería de Traballo, nin á Inspección de Traballo. Simplemente o jefe se reúne cos traballadores, tamén ten o período igual que dixen antes, as empresas de menos de 50, pois ni máis ni menos 15 días, as empresas de máis de 50, 30 días, se non hai acordo, o empresario decide. Nin tan sequera ten que buscar o acordo empresario, se non hai acordo o empresario decide. O único que lle queda aos traballadores é recurrir ao xulgado do social a ver se lle dan ou non lle dan, pero en principio, que ocorre? Que o empresario xa pode aplicar o día seguinte de acabar o período de consultas o ERE. Xa é executivo. Non ten que esperar. Logo, claro, evidentemente, daría 2 ou 3 meses que celebra o seu suicio, os magistrados ou magistradas decidirán se é correcto ou incorrecto, pero en principio xo pode aplicar. Entón, no tema do despido, sí que, indudablemente, hai unha variación importante. Facilítase, aporta totalmente a despedir a prácticamente todo o mundo. Eu calculo que todos os despidos que se den van a ser o 99%, van a ser positivos. Logo falamos da negociación colectiva. Hasta agora os convenios colectivos de sector, enténdase, a poñer un exemplo, o metal da provincia de Pontevedra, o da construcción da provincia de Pontevedra, o de químicas a nivel estatal, etc. Todos os convenios de empresa que se daban normalmente nas grandes empresas tiñan que estar por encima, obligatoriamente por lei, deses convenios de sector. A partir de agora, non. Se unha empresa e ten ao lado outra empresa que por problemas de competencia está vendendo os artículos máis baratos, salarios máis baratos, eu podo negociar un convenio de empresa baixando 10% os salarios dos traballadores, modificando a xornada de traballo e podo realmente priorizando, só con a reforma laboral tamén, a negociación individual frente á negociación colectiva. Entonces, eso significa que pódese ir a convenios de empresa, así como se foran cogumelos, como se foran fungos, realmente poden ir a ese nivel por debaixo, volvo a insistir, e o permite a lei, por problemas de competitividade, por debaixo dos convenios do sector. Que ocorre? Hai outra cláusula tamén de ultraactividade, que hasta agora os convenios, mentre non se negociara outro novo, e sempre que estuvera tal, non se podían modificar, había que respetarlos. A partir de agora, se un convenio non se negocia por un par de anos, a menos que estea unha cláusula escrita no convenio, automáticamente os traballadores, se hai outro convenio do sector de ámbito estatal ou de ámbito provincial, se non o hai, pasan os traballadores ao Estatuto dos Traballadores. O Estatuto dos Traballadores, a nivel salarial, e as condicións son salario mínimo interprofesional 641 euros. Entón sabemos moi ben que algúns convenios do sector que son pos,
o metal, por exemplo, da provincia de Pontevedra, xa a patronal, porque de feito hai que dicilo clarísimamente, dende aproximadamente hai un ano e medio, a maioría das patronales, tanto de ámbito provincial como de ámbito estatal, non están negociando os convenios. A negociación colectiva, todo o que vai do 2011 e parte do que levamos do 2012 está paralizada. Nun 95%. Estaban esperando esta reforma laboral e entón a patronal ten todos os convenios que están paralizados. Entonces, a ese nivel estamos tendo clarísimamente que os convenios e as negociacións como hasta ahora de referencia prácticamente van a eliminarse, van a ir a convenios de empresa e o problema non é eso. Nós sabemos que na gran empresa hai actividade sindical, os sindicatos están bastante implantados e aí van a poder negociar e poder falar coa patronal e tal. Na pequena empresa, pequena e mediana empresa, estamos referindo menos de 50 traballadores, que é o 90% da estrutura empresarial galega, e xa non falemos da española, que tamén é moi semellante, pero aquí estou falando de Galicia, pois a ese nivel é o 90%. Nós temos moi claro que moitísimas desas empresas van a negociar convenios de empresa, incluso empresas de estrutura familiar, etc., e aí van a ter consolación salarial ou salarios baixos, a tendencia a baixa, a disminuir durante 2-3 anos perfectamente, e é difícil, incluso, como tal negociación colectiva, que se desenrole para un futuro. Despois temos o tema de o que é a contratación. A contratación, antes eu falaba de despidos, negociación colectiva, contratación. Nos din que indudablemente hai que potenciar, hai a xuventud que hai un 50% de paro, e hai que lanzar a idea de moita contratación, sobre todo para a xuventude. A maioría dos contratos que se plantexan son contratos de formación por 3 anos e hasta os 30 anos. Contratos de formación que indudablemente van a ter a 480 euros mes, e a novedade é que unha empresa, sobre todo as grandes, e eu poño exemplo, outro día falaba cos de Treves, ali teñen asientos, moquetas, en fin, de varias seccións. E un traballador na mesma empresa pode estar con un contrato nunha determinada sección, acaba os 3 anos, pasa para outra sección, e volven a facer outro contrato de formación, e o tope son os 30 anos. Indudablemente ten unha bonificación na Seguridade Social e ten evidentemente unhas subvencións. Ou pode facer tamén contratos indefinidos, e hasta ahora o período de proba era un mes. A partir de agora o período de proba é un ano. É dicir, que os traballadores poden perfectamente, as traballadoras, estar traballando, incluso xente que teña experiencia, que non sea un aprendiz, que xa debe no seu oficio, de tornero, de electricista, de fresador, de caldereiro, do que queirades poñer, ou de albañil, que xa teña anos de experiencia, e diñe, non, usted dá un contrato, chega 15 días antes de acabar o ano, non superou o período de prova, non hai indemnización, e hai nada, acabou e fora. Período de prova, hasta ahora, na maioría para os traballadores, entendas, oficiales, categoría grupo 8, oficial de primeira, oficial de segunda, pois indudablemente era dun mes, agora pasa a ser dun ano. Vale? Evidentemente, estes contratos indefinidos teñen unhas bonificacións de 3 anos, e teñen indudablemente na Seguridade Social, e teñen unha subvención directa por cada ano. E logo hai si en Alemania son estes contratos que chaman, un nombre aí, bonillóns ou tal, aquí son contratos a tempo parcial. Hasta ahora, cando en determinados períodos un traballador traballaba máis de 4 horas ou de 5 horas, depende do tempo parcial, pois indudablemente había un sistema de compensación para cotizar, etc. A partir de agora non se permitían as horas extra. A partir de agora, estes contratos danse en sectores de servicios, enténdase limpiadoras, hostelería, camareiros, en fin, cociñeiros, conserva, etc. Bueno, pois a partir de agora poden facer horas extras, que terán que pactalas co empresario de turno, e poden facer ainda 4 horas, en vez de cotizar e tal, se hai 2 ou 3 meses que necesita tal, bueno, pois fai horas extras, e ten que cotiza por 4 horas ou por 5 en función das horas que ten o contrato. Entonces, indudablemente, estes contratos de tempo parcial, se son indefinidos, tamén teñen unhas subvencións cuantiosas. Entón,
Frente a isto, alguén pode dicir, como vamos de tempo? Bueno, 15 minutos. Acabo tal porque Xavier Vence, que é unha persona que nós nacía e temos un cariño especial, porque ele, ideolóxicamente, é un home que é catedrático de economía e, indudablemente, en temas da crisis económica, das alternativas e tal, ten colaborado e ten dado luces que é importante, parece que non, pero é importante para a hora de facer o traballo sindical e laboral. Entón, a ese nivel, e logo falará dos marcos e das situacións e das alternativas e tal, non? Entón, para nós, o problema é que facemos? Hai unha cousa que está clara, e o problema que se nos plantexa, se nos plantea o Zapatero, o emprego, que con isto vamos a ter máis emprego, etc. E aquí, só dirá el, ademais foi el que nos lo dixo nos consillos e tal, toda a economía que non creza por encima do 2% do Producto Interior Bruto non será emprego. E aquí, este ano, 2012, vai a baixar, parece ser que, bueno, as previsións da Unión Europea e do Banco de España sobre 1,5, 1,7, según as fontes, é dicir, non é que creza, é que decrece esa cantidad. O paro, cifrase en o goberno de 600.000 homes e mulleres no 2012, que se incrementa. Bueno, nos calculamos na ciga que, bueno, veremos se non chegamos a 900 ou 1 millón, pero, bueno, o tempo dirá, e a nivel galego, pois a varias miles de personas máis, non? Entón, con aquí, el só explicará, con realmente restringir o gasto, como se está facendo, e aí, sendo tal, non avanzamos, senón que decrecemos. E, de feito, hai varios economistas e varios países que a nivel da Unión Europea empezan a dar o debate a ese nivel. Que facer aquí? Pero eso non me toca a mí. Que facemos aquí? Nós a este golpe de Estado do Partido Popular, nós pensamos que hai que darlle unha resposta. De feito, a principios de febreiro, planteamos nunha conferencia sindical de ir unha folga a finales de marzo. Alguén pode dicir, bueno, por qué? Porque nós éramos sabedores que iban a plantear a reforma laboral que iba a ser dura e que en todo o trámite parlamentario iba a darse a finales de marzo. A finales de marzo se vai a plantear tamén os presupostos xerais do Estado. E aquí, aínda coa xuste, ora, baixou en función de como aquel que foi pactado con Merkel por ali, independentemente que nos vendan na prensa, o PP, en esos son listos, pero que non debemos nós de ser tontos. A ese nivel, o que está claro é que vai haber outro axuste máis. Non acaba aquí, queren axustar máis. Entón, aquí hai que mobilizarse. E nos planteamos unha folga xeral mentre durara o trámite parlamentario que nós prevíamos todo o mes de marzo como finales de marzo. Temos a Semana Santa polo medio, que é unha semana que, bueno, uns coñen vacacións, outros rezan e tal, pero indudablemente está claro que el impas paraliza esa actividade e nos parece que indudablemente pois corta a dinámica laboral, por eso planteábamos a última semana. Falamos con comisións UGT, porque a nós nos están machacanamente, moitas entre eles, a unidade sindical. Falamos cos secretarios xerais de comisións UGT a nivel galego para ver se era posible unha folga a nivel de tal. Falamos cos vascos tamén, con outros sindicatos máis pequenos a nivel de todo o Estado, etc. E ao final, temos a manifestación do 19 e saliron ben, con esa que nos alegramos, e indudablemente que iban a decidir. De feito, non decidiron. Nós, unha vez que non decidiron, bueno, pues planteamos o 29, e sei que Comisións UGT no País Vasco vai a apoiar o 29, iso dixeron públicamente, aquí non o dixeron, e parece que teñen unha dirección a nivel estatal, tanto Comisións como UGT, este vernes 9, para decidir. Non sabemos se hai así os mentireiros, non sabemos se verdadeiros ou non, que falan de que van a apoiar o 29. Esperemos que tal, ou poden variar. Nós temos moi claro que se era un día arriba ou día abaixo, en este caso, nós como CIGA, home, nos parece que o 29 que é aceptado, pero non teríamos problema en se hai que modificar un día arriba ou día abaixo, de facelo, porque nos parece que hai que dar unha resposta importante. De toda maneira, se digo, non hai máis emprego, por moito que nos vendan, o que hai é despido barato, flexibilidade, os traballadores que están en activo realmente sacarlle dereitos históricos, é retroceder, algúns dicen 30 anos, eu penso que vamos a viña a retroceder bastantes máis, e indudablemente é un pau moi duro para a xente que está traballando, que non son culpables nin da crisis económica,
limítanse a traballar, nin son culpables da situación que está, que ten que ver moito ca banca, etc. E eu, me parece que esa tal, e deixo aquí a palabra a Xavier Vence, porque aí faltan as alternativas, falta o análisis e tal, que, bueno, todo é datos, que terá moitos máis para dar.